Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Moi boas, festeiros, moi boas, festeiras. Fíxense onde nos atopamos. Estamos en Rianxo, entre as provincias de Pontevedra e A Coruña, na bocana do río Ulla, e achegámonos ata aquí para contarlles unha das mellores festas de toda Galicia, as festas na honra da Virxe da Guadalupe. Estas festas porque son as mellores de Galicia.
É unha festa que tamén é de interese turístico autonómico e 7 días de troula que van dar para moito, pero nós imos polo principio. Primeiro, a procesión marítima que está a piques de arrancar e que se celebra ininterrompidamente dende 1862. E imos ter máis cousas que desgranarlle neste de festa en festa, pero, como dicíamos, paso a paso. Primeiro, a procesión marítima, estáse a encher o barco e continuamos aquí, no de festa en festa. Vostede levaba a Guadalupe? Sí, xa hai moitos anos que levo. Desde canto tempo a leva? Non sei, hai máis de 20 anos. É por algunha razón en concreto? Empecé un ano que me colleron así sin querer, que facía falta un, e desde aquela hora xa debo ser o máis antigo dos que leva a Virgen. E o atuendo que levan hoxe, que vexo que todos coinciden, por algunha razón? Empezamos xa tamén hai moitos anos, era a roupa que usábamos para bailar nas danzas, empezamos a traer para levar a Virgen e xa quedou tamén. Aquí as festas, a devoción que lle temos, polo menos eu, é a Virxen da Guadalupe, e depois eu, por suposto, que tamén son mariñeiro, a do Carmo. De Puebla de Brollón, al lado de Monforte de Lemos. Más de 10 anos vindo aquí a esta romería. Máis de 10 anos vindo a esta romería, por que? Sempre. Por que? Porque nos chama. E además a xente de Rianxo é encantadora, moi acogedora, moi familiar. Entonces, por nós somos unha asociación de mulleres rurales, traemos un sacerdote para que lle axude o señor Agrelo a decir misa, e a xente dun ano para outro que teño que volver, entonces xa somos asiduas. Neses 10 anos hai moita devoción por la Virxe da Guadalupe. Hombre, claro, porque a Virgen, ao fin, píderlle, aunque dice que non, pero é verdad, que tú píderlle a Virgen, chámata que sigas, non só é a Virgen, o que é o ambiente familiar, romeiro, porque isto é unha maravilla. Mellor que a festa da Virxen de Guadalupe non hai, en ningún sitio. A Virxe da Guadalupe, é milagreira ou non? É moi milagreira, sí. Todo canto se lle pide, todo concede. Estamos con Miguel Anxo, que é o patrón maior da Cofradía de Rianxo. Moi boas, Miguel. Boas. Como é, ou canta participación hai de barcos que máis ou menos se estime nesta romaría da Virxe da Guadalupe? Porque aquí vemos que estamos ao redor ateigados. A verdad que con exactitud non che sabría dicir, pero hai moitos, polo que se ve no mar detrás da Virgen, hai moitos barcos. Gustaríanos que foran máis os que asistiran, pero bueno, son moitos os que están asistindo o día de hoxe. Intentamos colaborar coa Comisión de Festas, hai unha Comisión de Festas que se encarga, que realmente está facendo espectacularmente, se chama Moncho, hai que facer unha estatua en Rianxo cos anos que leva, a verdad. Intentamos colaborar dentro das nosas posibilidades con el no que poidamos. As festas da Guadalupe son 7 días de troula que teñen moitas actividades e para iso é moi necesario o traballo do goberno e tamén da comisión. E agora estamos co alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, moi boas. Hola, moi bo día.
Como é o traballo dende o goberno para conseguir unhas festas que teñen tantos días aquí, as festas na honra da Virxe da Guadalupe? Bueno, o traballo é grande, pero con moita xente implicada nisto, que axuda e a roupa, non? E despois é o traballo impagable da Comisión de Festas que organiza. Desde o Concello un pouco ocupámonos de cousas que ás veces non se ve. A seguridade, a limpeza diaria, montar un aparato alrededor de todo iso, pois os servizos, o tema todo de despregue da policía, áreas de aparcamento, cousas un pouco que fan que as cousas fluan, que funcione e que a festa e todo o traballo que fai a Comisión, pois de alguma maneira é a participación mesma da xente de Rianxo que se vexa, non? É que se preocupe nada máis que de pasalo ben, que é o que compre nestes días. Hoxe estamos aquí este día de procesión con moita xente forasteira de fora que está convivindo e disfrutando con nós, pero isto repítese nas verbenas, repítese nos días como o Feirón Mariñeiro ou como no día final das bengalas, non? Atopámonos con Maneiro, que é o xefe da Policía Local de Rianxo, e que este ano decimos adeus. Sí, despois de 37 anos e 28 anos de xefe, pois bueno, tócame a marcharme, non porque me vou a Seguridade Social, senón porque lle vou deixar paso aos que veñen detrás. Con 7 días de festa, sen quedar para moito en tantos anos. É unha semana intensa, o que si vos podo dicir é que nos primeiros anos eu compaxinaba festa e traballo, casi non dormía. Estes últimos anos tuve que deixar coa festa porque o corpo xa non me aguantaba ese ritmo, pero ten moito traballo, pero a min dome sempre máis alegrías que traballos a Guadalupe. E para a xente de Rianxo eu comento unha frase que define toda a miña vida profesional. Fai bastantes anos, cando empezaba de jefe, estuve un día nunha comida no Cachelo e había un alcalde de un pequeno concello da comarca, desos de antes, e díxome, vos os que tendes un carguiño e tal, e eu, por contestalle con sorna, dixen, home, si, nós aí na aldea conformámonos con pouca cousa, sabe, este carguiño, pois é o máis importante da miña vida. Hoxe podo dicir que esa frase é lapidaria. Ese carguiño foi o honor máis grande que tuve na miña vida, estar con meus veciños aquí, servíndolles durante 27 anos. Como é para un rianxeiro a Virxe da Guadalupe, as festas da Virxe da Guadalupe? Son as máis importantes, eso por suposto. Non fai máis que ver a asistencia e todo eso, ainda que este ano coincide co Nazareno da Puebla, entón é unha festa que acarrea moitísima xente tamén. Pero bueno, de todas a Guadalupe é a Guadalupe. Como se vive a Virxe da Guadalupe as festas aquí en Rianxo? Pois, como che diría un rapaz xoven a tope. Non anda con... a xente disfrutar moitísimo, a xente, digamos, un pouco máis de edad, pois máis pola mañán, o ambiente que hai festivo. Unha ofrenda que fixen hai uns anos. Mentras poida vir, vou a vir, sí. Podese saber o porqué? Por unha enfermedade grave. Saiu todo ben? Ou vai indo, polo menos, todo ben? Vai indo. Iso é importante tamén? É o importante, sí, pero vai indo, sí. De verdad que sí. Mellor que a Virgen de Guadalupe non hai, pero tamén temos a do Carmen, que é moi importante, non nos olvidemos.
Festeiros e festeiras, como vos dicía, 7 días de troula dan para moito e nós agora aquí estamos no Feirón Mariñeiro. Rianxo retrocede no tempo, vímonos a Vila Mariñeira de 1919, un século cara atrás, máis ou menos, e unha xornada con moitas actividades, artesanía, gastronomía, oficios e todo iso imos ver agora algunhas delas. Loli, que temos aquí no posto? Pois un pouco de bisutería que vou facendo. E todo faino vostede? Bueno, a maior parte monto a maior parte das pezas, as muñequiñas fanse, hai excepto o aceiro que bueno, monto as cadeas e as pezas, pero... E canto tempo leva vindo a este feirón? É a primeira vez ou xa? Non, moitos anos, non sei, o mellor 10 anos pode ser, non? 10 anos xa, e a xente responde vos expectativas? Bueno, en xeral sí, houve algunha excepción, pero bueno, sobre todo cando se cambiou de data. Penso que a data está moi establecida nos xoves, algún ano que houve temporal que pasou o domingo, e polo menos no meu caso, non saiu tan ben, pese a ser fin de semana. Pois tes cousas de cestería feitas con médula. É unha fibra vegetal parecido a mimbre, só que máis fina, a distintos grosores, dependendo po que sea, pois utilizo un grosor ou outro. Iso todo faino vostede? Todo feito a man, sí. E que tipo de cousas temos por aquí? Vexo sombreiros, vexo que temos... Sombreiros, bandexiñas que son vaciabolsillos, dedales, por xarrós... Incluso diademas... Diademas, farlle un sombreiriño para poñerlle, paneiras, espellos... É un traballo moi laborioso, sí, moi complicado, moi laborioso. Moitas horas, moitas horas. Hai que dedicar todos os días moitas horas, senón non sale. E a fibra que me decía vostede, que era médula, non? Sí. É moi complicada de obter? Vende países asiáticos, Brasil, compras en tendas de manualidades ou por internet. E aquí non hai. Juan Vázquez, que estamos a facer aquí? Esculpindo a pedra? Sí, partindo un bloque que trixen da casa en bruto e a ver se ao final do día sale unha tartaruga daqui. Ao final do día, decirme, sí. Canto tempo empregas para... Espero que nun día o faga, se non falo moito. Porque temos por aquí outras figuras, non? Outras cousiñas, canto tempo, por exemplo, leva a facer o caracol este... Dominan as figuras así de animales. Entón, bueno, hai algunhas que levaron máis tempo, un par de días, outros un día, outros 3 días, depende, non? E bueno, tamén mirades que hai reproduccións de castros celtas tamén. Ten unha cousa gratificante que é a satisfacción personal de partir dunha pedra, dun material natural, bruto, que encontras aquí en Galicia, que hai por todos lados, coller unha pedra en bruto e sacar unha peza, pois é unha satisfacción personal, non? Depois que teña venta ou non teña venta xa é diferente. E a xente ven... Gustalle o que lle ve, ten boa aceptación? Sí, a xente gustalle porque a pedra chama moitísima atención. Queda moi poquinhos canteiros xa de artesanos así de pedra, entonces sempre chama un poquinho máis a atención, non? A xente, de feito, ven a propósito a compralos aquí, sobre todo aquí en Rianxo, que temos moita clientela. É a primeira vez que están aquí no feirón ou xa veñen outras veces? No, pois creo que desde o primeiro ano que o fan. Sí, todos os anos sen fallar ningún? Todos os anos, se non é un é outro. Onde está a clave dos zocos para facelos? Porque non é algo que se vexa moito. Non se ve, pero bueno, ahora sí, están... A ver, os zocos sempre estuveron aí, presentes. O que pasa? Demoslle un cambio, fixémonos, modernizámonos un pouco, entonces a xente agora pois usa como un calzado calquera. Aquí temos madeira, varias madeiras, temos madeira en olivo, varias en cucharas, cuencos e todo eso, despois, bueno, temos algo en alcornoque, non se pode vir aí con vidrio, e, bueno, hai madeiras manuales e madeiras de torno. Madeiras que teñen diferentes formas, por exemplo, chame a atención este abrelatas que temos aquí. Sí, iso é a idea propia? Sí, este é un abrelatas de conserva, como se mira aquí na lata,
para abrir a lata de conserva. Sí. E despois tamén temos, bueno, o típico para o mel, Sí. de máis Sí, exprimidores de cítrico. o exprimidor do cítrico. Todo isto son ideas propias. Sí, sí, Túas. sí. E con que madeiras traballas? Madeiras, bueno, normal, madeira de olivo ou valla. Son tellas de tellado, tellas normales, pintadas. Pintadas por vostede? Sí, sí, las pinto yo. A ver, todas estas ideas, todos estes inxenio que temos aquí, é propio todo? Es propio, no, a ver, invento, hago montajes, cojo piezas de un sitio de otro y lo que veo. Pero temos dende faros, barcos, incluso claro. Gaiteiros, Sí, sí, padereteiras. un poquito de todo, sí. Ten que ver ca cultura galega un pouco, cruceiros incluso temos. Sí, sobre todo lo que hago en la cultura gallega, que es donde trabajo, en Galicia. Traballo moi laborioso, imagino, non? Sí. Cantas sí. horas pode levar, por exemplo, pintar? Bueno, calculado como va por fases, pero unas 6 horas cada tella. Unhas 6 horas cada tella. Sí. Temos aquí un pedal que é o que xira esta parte de aquí, que é o que enrosca o fío sobre sí mismo e ao final vanse unindo as fibras e vai quedando un fío. Traballo laborioso este, imagino que sí. Bueno, é un traballo relaxante. Relaxante? Sí. Vostede canto tempo leva? Fiando e tecendo e demais, xa dende o ano 96. 96? Sí. Primeira vez que estamos aquí no Feirón? Non, é segunda vez, segundo ano. E que tal a xente, que tal o Feirón? Moi ben, genial, genial. Torneiro de Arzúa. Que estamos a facer aquí? Que peza é esta, por exemplo? Estou facendo un peón de caixa, compónse de 2 pezas. Temos por aí xa un feito, rematado? Sí, compónse de 2 pezas, esta é a peza que estou facendo. Ajá. Sería o mango, que é o que fai de soporte do trompo. E tirar. Non ten outra historia. Porque o que se di agora, non? Que os nenos xa non xogan con estas cousas, veñen a por eles, mércase moito. Os pais e os abuelos están intentando, están intentando que se recupere outra vez estas cousas. Que xogan os nenos. É unha cousa moi sencilla, pero bueno, os nenos se non ten botonciños e luces. Claro. Porque quizás os nenos non, pero que dicía vostede, a xente que de pequena xogou con eles. En realidad eu teño xente que ven de vacacións de Madrid ou de por aí e levan sempre para os amigos, levan trompos e bolígrafos, pero sobre todo trompos, estas cousas. Sí, porque por alá nos mercados de por alá non se ve moito, entonces aproveitan para facer regalos deste tipo, sobre todo todo feito a man, vostede mesmo. Sí, todo feito a man. Isto fabrico todo eu e todo feito a man. Pepe Buraco. Sí. Que estamos a facer aquí? Tellas? Tellas. E como é esta labor de facer tellas? A ver, isto foi un oficio que chegou aquí á Península Ibérica pois a finales do século II antes de Cristo, que foron os romanos que a trouxeron, pero eran unhas pezas cuadradas que se chamaban tégulas, e unha tella curva que facía de cuberta que lle chamaban ímbrice. Entonces, quero dicirvos que a partir dos romanos no sitio cando se montaba un poblado, no sitio máis cerca que houbera agua, barra e leña, ali se montaba unha telleira. As telleiras eran para dar servicio aos poblados eses. De principio as primeiras telleiras eran comunitarias. Despois, cando chegaron os árabes, alá polo 711, eliminaron a tégula e foi cando utilizan a tella curva, o ímbrice de canal de cuberta. Mira, estamos un pouco facendo unha demostración do oficio do oleiro.
Do oleiro. En que se basa? Você está traballando agora con arcilla? Estamos, sí, traballando con barro, o oficio oleiro, bueno, é un oficio que forma parte moi da tradición dos oficios santergos, un pouco o encargado pois, de facer o que son as pezas para uso doméstico, tanto de cociña, como de envasado, como de conservación de líquidos, auga, viño, pois bueno, un montón de, digamos, de necesidades que había nos fogares e que o oleiro dáballe un pouco, pois, digamos, un elemento práctico que eran as olas e os seus derivados para poder, digamos, desenvolver todas as labores domésticas. Agora, máis ou menos, dedícome máis ben aquí nas cousas de arte, facendo dibuxos e cousas así para diseños, para agasallos e para iso, sobre Castelao, por as letras galegas tamén, e da memoria histórica. E como facemos estas figuras que temos aquí? Pois en pedaciños de ferro, en refugallo do que ninguén quere. É moi laborioso facelas? Depende. Depende, por exemplo, non sei, esta que temos aquí. Esta rianxeiriña, pois, si, o que pasa é que todo vale. Ti hoxe esta peciña, ti vas ao meu estudio e diste, pero aquí non hai por onde andar. E ti ves, é como un canteiro, todas as pezas tiradas no chan. E diste, aquela pedra... Pois nada, vamos a facer aquí un reciclaje de unha bombilla que vamos a volver a facer alumbrar, pero como se facía antiguamente, me entendes? Meténdolle unha mecha aquí dentro, hai unha hora que eu empecé, nada máis, a ferramenta que teño, un alicates e pouco máis, un martillo e pouco máis o que tes aquí, non hai outra cousa. E con iso vai traballando, vai moldeando a figura? Sí, se visto, por exemplo, vamos moldeando aquí, queremos darlle máis altura, vamos moldeando así, que vai ser o soporte da lámpara, non? Canto tempo levamos aquí vindo o feirón mariñeiro? Pois non sei cantos anos hai, pero moitos, por lo menos... E que tal a xente, a aceptación da xente? Moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, aquí está todo o mundo xa expectante, sí, a ver o que di vostede. Que vou dicir eu, vamos, que lle gusta ver estas cosas antiguas, que, bueno, que claro, teñen añoranza, por exemplo, ven un farol, se acordan a xente maior, claro, a xente da miña generación, que agora vos xa non vos dice moito, vos dice como... non sei, como unha cousa antigua ou algo, pero ben. Aquí estou terminando unha tabla para facer unha silla. Pero o artiluxo este que estamos utilizando aquí, isto non é común, polo menos, É verlo. un jarlopín. Sí, unha jarlopa. Unha jarlopa, pero pequena, chámalle un derbaste, jarlopín. Pero isto, dicía eu, isto non é normal velo. Hoxe en día non se ve tanto, non, digamos? Non, porque agora hai máquinas e todo. Pero vostede ainda está traballando cos instrumentos que poderíamos decir que son de antes. Isto que está feito por aquí, isto todo pago eu a man. Todo fai vostede artesanalmente? Sí. Que cousiñas ten? Porque antes, por exemplo, dicíanlle, canto custan os quebranoces? Todo iso fai no vostede? Sí, a artesa, creo, 50 euros pola artesa. A unha señora quereme lavar, dixo que iba a dicirlo ao fillo que a compraba. Despois, esta é unha silla que abre e cerra, aquí moi ben. Isto, por exemplo... E agora quere facer unha parecida a esta, non? Que estaba facendo aí, decía. Sí, é outro tipo. Agora, chegas, levántala así, e faiche de bastón. Sí, señores, xa está pensado para xente... E despois, chegas e sentaste. Está comprobado que funciona. Aí vostede está... Contábamos de ya. Que iba a dicir, canto tempo leva aquí vindo ao feirón mariñeiro? Levo, pois, 4 anos aquí. 4 anos vindo. E que tal a aceptación da xente? Porque dicíame vostede que a xente ven, merca, gustanlle... A xente aquí pórtase ben, o sea que non compra moito, non compran porque é cara. As cousas artesanas son caras. Porque leva moito traballo tamén facelo. Canto tempo pode levar, por exemplo, facer esta silla? En horas, en tempo, en días? A mellor levalle caso día completo, 8 horas.
Que como vai a fritida aquí de pementos? Bueno, ahora estamos empezando, pero esperemos que a cousa se anime e que sala ben, como estos anos. Cantos kilos pode haber aquí de pementos? Ahora mismo aquí neste cesto parece debe de haber uns 30-40 kilos. Véndese todo ou non? Sí, home, eu penso que sí, estes anos vendeuse. E ainda dabaste a volta e ainda queda máis? Home, penso que sí. É unha feira moi animada, é unha feira moi concorrida, que cadra no medio da semana sempre hai un montón de xente e está moi ben. A feira esta está moi ben. A Guadalupe é única. A comida imos comer algo máis ou? Despois sí, elo. O que queda? Despois xa temos contratado aí un chiringuito para ir, elo. E por aquí que tal? Como están os pementos? Ben, de maravilla. Sí, parecen de padrón, como se fueran de padrón igual. Picar os pementos de pé, despois cando chega a hora, comer un pulpiño e tal, sentarémonos como Dios manda, non? Unha xarriña de viño al lado e festa que te criou. Están buenísimos. Sí. E a comida, o resto da comida? Todo está bueno. Isto é espectacular. Por que vimos? Pola comida, pola xente? Por pasar pola xente, para pasalo ben e pasar un día agradable. Nada máis que viñamos a papar. Que tal aquí, na festa da Guadalupe, no Feirón Mariñeiro? Moi ben, perfecta. Vostede de aquí de Rianxo? Non, pero son de cerca, son de Cordeiro. Hai algo mellor que a festa da Guadalupe aquí en Rianxo? No, que sepa, eu non. Como é o día do Feirón Mariñeiro? Para vostede como é, por exemplo? Para min o mellor que hai. Ven todos os anos ou desde cando leva? Non veño todos os anos, non. Ahora vin cun amigo que me trouxo el, porque eu que seime en Cordeiro, pero son de Muros. Moi bien, estupendamente. De onde son? De Oviedo, asturianos. De Oviedo dende Asturias, se veñen aquí, coñecían esta festa de antes? Hace 3 años que vengo por aquí. Fai 3 anos que veñen por aquí. E que lle parece o feirón, a festa de Guadalupe? Estupendo, unha fiesta estupenda. Me encanta. Viñeron ano pasado unhas amigas, este ano xa trouxemos a toda a cuadrilla nun autobús. E todos para aquí. E todos para aquí. Nos traemos os instrumentos, vimos aquí intentar facer o festa, polo menos. Queremos bailar, tocar, comer, pasalo ben, a divertirnos, que máis? Non sei, dígame vostede, que máis? Pois Podese facer máis cousas, pero podese facer máis cousas aquí na festa da Guadalupe. Aquí facemos de todo que faga falta. No día do Feirón Mariñeiro, que tal? Aquí por aí decíame as rapazas, comer, beber, vai... Nós somos do interior, a veces vimos a pescar tamén, ca caña ou sin caña, vimos pescar aí. Pero bueno, pasámoslo ben, Traemos acompañados do bombo. Sí, vimos acompañados do bombo, de gaita, de acordeón, de todo. E como vedes, o que sobra neste Feirón Mariñeiro é troula, comida, artesanía, de todo un pouco. Agora nos quedamos con estas gaitas, imos a publicidade e a volta continuamos no de Festa en Festa. Hola, soy David de Jorge y os quiero contar que con las conservas de Bonito del Norte y los congelados de Atún Campos vais a disfrutar de un sabor insuperable y una calidad superior en vuestras mesas. Con todos los valores nutricionales del pescado azul, los productos Campos te van a ayudar a triunfar con infinidad de recetas muy fáciles de preparar y para toda la familia. Conservas y congelados Campos, los comodines de la cocina.
colaboran Concello de Rianxo, o Concello desexalles felices festas. Cervexería O Paseo, cervexería Estrella Galicia en Rianxo, especialidade en raxo e tapas variadas para picar e desfrutar do mellor ambiente. Café Bar Plaza, todos os domingos arroz mariñeiro para comer aquí ou para levar, bacallau ao forno e táboas de embutidos, menú, carta e adega nun comedor con vistas á ría. Proafer, o auténtico sabor das nosas rías, produtos de primeira calidade das subastas diarias das lonxas galegas, para restauración, maiorista e tamén particulares nas nosas instalacións. Banding Audio, logística técnica para eventos, espectáculos de gran formato e festivais, aluguer e venda de equipos de son e iluminación, servizo técnico profesional. Anxores, venda de sofás a medida e estándar, mobles de salón, especialistas en descanso, todo o que precisas para o teu fogar. Autocares Muiños, aluguer de autocares, autobuses e transportes adaptados, transporte para eventos, escolar, obreiros, servizo discrecional, nacional e internacional. Perfil Chrome, amplo surtido de pratos de ducha e griferías, variedade en accesorios, temos todo o que desexas pro teu baño. Pesado Barbanza, materiais para a construción, aluguer e venda de andamio europeo. Conxelados o muelle, peixes e mariscos, verduras e precociñados, licores artesanais e viños, conservas das rías galegas, 10 anos preto da túa mesa. Sálica, especialistas en produtos derivados do atún en diferentes envasados, deséxalles felices festas. E continuamos no de festa en festa, continuamos aquí en Rianxo nas festas da Guadalupe. Aquí, pois, unha cesta que antes era antigamente era para erva. Para erva? Para erva. E bueno, un traballo laborioso, imagino que sí, non? Pois bastante laborioso. Canto tempo pode levar facer esta cesta? Está, pois, sobre 6 horas aproximadamente. 6 horas que xa son... Xa son as horiñas. Casi todo o día. E como se van quedando as mans despois de tanto traballo? Bueno, agora xa, antes se traballaba moito e tal, agora xa toma un máis... Isto é un hobby ou é máis... Non, eu sou un profesional desto, levo toda a vida, vivín desto toda a vida, o sea que desde que nací prácticamente xa traballando nisso. Desto, pois xa eran meus avós, meus pais e tal, eu son de Vigo e me chaman todos os anos para que veña aquí, polo menos a facer unha demostración. Eu veño desde hai 20 anos, polo menos. 20 anos. Bueno. Hai algo mellor que a festa de Guadalupe aquí en Rianxo? Non hai outra cosa mellor. E o día do Feiro Mariñeiro como se vive? De Feira Mariñeiro, pois, por aquí a tomar algo nada máis, a dar unha volta. Co ambiente que hai, comer, beber, bailar... Bailar nada máis, é o que queda. O Feiro Mariñeiro como se vive aquí en Rianxo? Aquí vívese moito, a ben ver a xente que hai, este é un fenómeno. Canto tempo levamos vindo aquí o Feiro Mariñeiro ás festas de Guadalupe? Prácticamente toda a vida, toda a vida. E a rapaza, que tal? Como se viven as festas? Ben. Comer, beber, pasalo ben, e menos mal que ando con ela. Si ando con os amigos, prove de min xa. Eu levo 8 anos sin estar aquí, desde 2012 ou así que non estou aquí. E agora voltamos disfrutando un pouco da festa. A festa de Guadalupe témolas cada ano. Sí, totalmente. E fan falta, quero dicir, toda a xente de Rianxo é a única semana que ten de vacacións, a única semana que ten para disfrutar e é o único tempo que ten para pasalo ben, claro. A ver se este ano batimos o récord e facemos uns 300 kilos ou así. É pouca cousa, home. Pouca cousa, aquí en Rianxo come ou non se come? Come, carallo, se come. Esta xente ben morta de fame. Vostede é rianxeiro? Si, son rianxeiro. Hai algo mellor que o Feiro Mariñeiro, que as festas da Guadalupe para un rianxeiro? Home, non, coño, como vai haber, algo mellor non hai. Non hai nada mellor? Non hai nada mellor que eso. Churrasco completo con criollos, patacas fritas e paella. É un viño tinto da terra e andar hasta a noitiña. Somos de aquí de Rianxo, non? Sí. Vamos atuendo... Atuendo que nos diferente. Nacín aí. Así aquí, máis cerca imposible. Hai algo mellor que o Feiro Mariñeiro, que as festas da Guadalupe para un rianxeiro? No, eso é Malo Carmen. Enches o peito. Como ten que ser, que eu sou mariñeiro toda a vida, fui mariñeiro toda a vida. Pois funciona que sempre vimos, ainda que chova. Somos uns amigos que nos xuntamos
de vez en cando para as comidas e para isto sempre. Como é entón vivir as festas de Guadalupe? Pois unha maravilla. É desestresante, falando de estrés, desestresante. E como aguanta o corpo tantos días de festa? Bueno, pouco a pouco, hai que ir regulándose para que poida unha contar tanto tempo. Meténdolle combustible. Home, claro, indudablemente, si non. Bueno, veño a acompañaros de Rianxo, non son Rianxe. Pero, que tal se pasa aquí no feirón? Moi ben, moi ben, moi ben. E veña todo o mundo, que todo... Pásase moi ben. Iso é cal é o chamamento para a xente? Que lle decimos a xente na casa? Ten que vir por aquí ou non? Todo o mundo para aquí, todo o mundo para aquí, todo o mundo. Cada vez máis. Vimos aquí toda a familia hoxe. Todos. Todo rianxeiro, rianxeiras. Todos. Son moitos días. Como queda o corpo? Bueno, cansado, pero... E os cativos como quedan? Eles peor. E veña viño, que diría outro. Home, non vale. Vale que é a primeira ainda. A primeira ainda. Hai que vir despaciño. Canto tempo levamos vindo aquí ao feirón? Home, desde sempre. Desde sempre, somos de aquí desde sempre. E agora nos toca ir collendo o ritmo para a noite. Agora van quedar con as imaxes da noite folk con grupos como Lumieira ou Tiruleque. O piau danzar, o piau bailar, o piau saber da beira-mar. O que primeiro comeza, o piau primeiro ha de acabar. O piau danzar, o piau bailar, o piau saber da beira-mar. Para os señores que bailan o piau, para os que bailan agora o piau danzar, o piau bailar, o piau saber da beira-mar. Para os señores que bailan o piau, en toda a noite toda o piau danzar, o piau bailar, o
e despois da noite folk tócanos xa casi vivir un dos colofóns destas festas da Guadalupe, pero tranquilos que antes imos ca verbena, continuamos no de festa en festa. Si viniste a buscarme o qué es lo que querés, si acaso vos viniste, si viniste a buscarme o qué es lo que querés, si acaso vos viniste a destrozarme, acá me Aquí Rianxo, vimos a Guadalupe. E que tal na Guadalupe? Fantástico, a pasalo ben. Estás en algún sitio mellor ou non? E ese coro dice? Pois a verdade, toda a zona é mellor festa. Mellor festa. Non cabe duda. E que dicimos a xente na casiña? Ven pa aquí. Pois que bailen, que veñan ao baile, que é un gran deporte, que non se olviden nunca de bailar. Sempre que xa festa é o meu que hai, que pasa que claro, isto costa dinheiro, depende do presupuesto que haxa, eso non sei. É a mellor festa de Galicia, non? Ai, non sei, iso dimos vostede aquí de Rianxo. Hombre, onde vou a ser? Como fai para aguantar tanta festa? É que usted tiña que ser de Rianxo tamén, Pero como se fai para aguantar tanta festa? Os que non son de Rianxo teñen que ser. Debía de durar outra semana máis. Aquí en Rianxo, primeira vez que vimos. No, que va, todos os anos. Todos os anos. Vinde aquí as festas da Guadalupe. Sí. Hai algo mellor que as festas da Guadalupe ou? Que eu sepa, non. Como fai o corpo para aguantar tantos días de festa? Porque aquí hai 7 días de festa. Non sei como aguantan. Eu non aguantaría, pero hoxe... Pero hoxe estamos aquí dando callo, non? Claro, claro. E movéndonos e bailando, ou non? Sí. Que tal se pasan estas festas? Ben, maravilla. Que tal? Maravillosamente aquí nas festas, maravilloso. De onde somos? De onde somos? De Berta Miráns. De Berta Miráns. E vimos aquí a Rianxo. Pois sí, é a primeira vez que vimos. Primeira vez que veñen. Sí. E que? Como son estas festas? Encantados. Sí. Non sei que terán moita marcha. A verdade que moita marcha. Quiero bailar, sí, quiero bailar con el sol. A ver se encuentro unha coja para bailar. Porque non lle vale. Ou me valen todas. Como se lleva la dentadura en el bolsillo. 3 días con hoxe. 3 días con hoxe? Sí. Entón os de Rianxo que aguantan 7 días? Pero levo 22 días por aí de festa. O ritmo no corpo. Este es el cuerpo del cuerpo. Te queda un cuerpo, Es lo mismo. De onde vimos? Aquí Rianxo. De Rianxo. De Santiago. Hai algo mellor que as festas da Guadalupe aquí en Rianxo? Por o momento non. De momento. Pero esperamos que hai algo mellor, ou? Vamos, de aquí para allá, a ver si se cambia, pero somos de aquí, Hasta aquí se me queda ningún lado, por lo momento. Pásase ben aquí nas festas da Guadalupe ou non? Aquí se ven. Aquí de puta, como yo de puta madre, que no es lo mismo. Esto es energía pura, hombre. Esto es a base de pensamiento nomás, ¿sabes? Que no es lo mismo. Usted me decía, desde Santiago, ven. Sí, ven. Pero veraneamos aquí todo Veraneamos verano, aquí. E canto tempo fai que veñen estas festas? Cantos anos fai? 32 anos. 32 anos xa. Bueno, pero entón aquí aburrirse é imposible. Imposible. Aquí no se aburre, entiendes? Aquí é un pueblo muy familiar e pásase de maravilla. Que no está en nuestro poder, no me digas que es cierto, solo dime son cosas del tiempo.
celebramos estas festas porque son as mellores de Galicia. As mellores festas de Galicia. Sí, señor. Por aquí as mellores festas de Galicia ou non? Sí, nin que dudes. Canto tempo fai que vimos aquí? Aquí, 7 anos. 7 anos. E cal ano é mellor? Ou todos son? Cada vez mellor, cada vez mellor. Como se suele decir, cada vez máis é mellor. Vamos a durar hasta as bengalas. Hasta as bengalas mínimo. Sí, e despois tomar o chocolate e para noia sobre as 5 da mañá, porque mañá é sábado. Pero xa teñen hora de saída e todo, non? Claro, bueno, xa temos. E a súa muller? Sí. A muller está de acordo con iso? Estou de acordo, e que siga sempre a Virxe da Guadalupe en Rianxo, que é unha festa moi boa. Llevo ya muchos años viniendo. Muchos años viniendo, desde Salamanca. Desde Salamanca. ¿Y tenemos raíces gallegas entonces o...? Amigos. Amigos gallegos. Y te han dicho, vente a esta fiesta que... Sí. ¿Hasta cuándo va a durar la noche entonces? Hasta que aguantemos. Hasta que aguantemos. ¿Estamos de acuerdo? Sí, por supuesto. Hoy para mí es un día especial. Saldré por la noche. Cuando el sol ya se esconde, podré cantar una dulce canción a la luz de la luna y acariciar y besar a mi amor como no lo hice nunca. Dice, ¿qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Cantos días levas vindo aquí ás festas de Guadalupe? Pois viñamos hoxe e onte, 2 días, sí. Vale, son 2 días. Sí. Tes amigos aquí en Rianxo? Sí, temos bien. E que teñen, dille aí a xente, que teñen os de Rianxo para aguantar 7 días de festa? Oi, non sei o que teñen, verdad, pero bueno, é unha festa boa, sí. Solo tus besos, vida mía. Ay, negra, mira, búscame un café. Déjame tomar como insulina. Pasando ben ou non? Moi ben. Papá e mamá está pasando ben. Sí, de maravilla. Hai que vir, sí. Pásase ben ou non? Pásase moi ben, sí. É toda a semana, non solo hoxe, hai que vir todos os días. Toda a semana? Toda. Ti viñeches toda a semana? No, porque coincideu mal, coincideu cas festas do Nazareno, entonces son fiel á Puebla. Pois aquí os de Rianxo, como aguantan tantos días de festa? Hai que curtir o corpo. Hai que curtilo moito. Moito, sí. De Marín a Rianxo ainda hai kilómetros, Ainda hai, pero hai que vir pa festa, pa bengala. E vimos aquí a festa porque festas de Guadalupe que son moi importantes, moi famosas, as mellores. Onde están as bengalas? Onde están? Están aí no bolso as bengalas. Tengo marido por aí. Ela, amiga. Mira, ten aí para dar e tomar. Bengalas. Así da gusto. Non vimos sin bengalas. Porque había xente que preguntábamos, ninguén tiña, vostede xa ten aquí, está armada para despois vostede. Hombre, claro, hai que vir, Depois das 2 ou das 3 chove, hai que marchar. E xa cerramos o chiringuito. Pero mentras... Aquí dixeronme que tiña que falar con vostede. A ver, fala o que queiras. Honorario de festas aquí. É maravilloso. Este é o máximo. Como Rianxo non hai outro. É de aquí de Rianxo? Sí, bueno, do Araño, pero vimos a todas as verbenas. Esta é unha maravilla. Cantos días leva de festa este ano? Ai, levamos 7 días. 7 días? 7 días, bailando todos os días. Que ten vostede no corpo para aguantar 7 días de festa? Dormo de día e bailo de noite. Pero entón non para vostede. Non para, é como se tivera pilas. E agora pero as pilas tamén se gastan, Ai, pero a miña non, Hombre. Estou fuerte como
como un lirón. E cantos anos vindo ás festas aquí da Guadalupe? Cantos anos xa? El levo a bailar aquí. Oi, toda a vida. Toda a vida xa. O ritmo está pegadiño no corpo. Ai, moito. Ata cando dura a noite hoxe? Hoxe hasta as 4 ou 5 da mañán. Aquí con os maridos. Xa ten oriña para recollerse xa. No, ás 5 ou 6 da mañán. Bueno, pero xa... Vamos comer uns churriños, vamos tomar unhas copiñas e a bailar. E ver as bengalas. E as bengalas e despois bailamos. E para a camiña. Hombre, para a cama. Hasta as 5 ou 6 da mañán. Bueno, aquí sobre a ritmo. É unha maravilla, esta é precioso, máis festas millores, que te vas a marear. Ondiñas veñen e van. Non te parques Rianxeira, que te vas a marear. A Virxen de Guadalupe cando vai para Rianxo. A Virxen de Guadalupe cando vai para Rianxo. A barquiña que a leva era de pau de naranxo. A barquiña que a leva era de pau de naranxo. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen. Están escoitando agora a todos os rianxeiros, todas as rianxeiras e todas as persoas de Galicia que se achegaron ata aquí en Toar a Rianxeira e simplemente apuntarlles. A Rianxeira, cando se compuxo ao redor de 1950, chamouse Ondiñas da Nosa Ría e despois dunha serie de recomposicións, uns aniños despois, chamouse a Rianxeira, que é o que hoxe coñecemos como esta cantiga que para moitos é o segundo hino de Galicia. Con ela, lles deixamos. Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira. Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira. Descalciña pola area, parece unha rianxeira. Descalciña pola area, parece unha rianxeira. Estamos con Ramón Iglesias, máis coñecido como Xixi, aquí en Rianxo. Sí. O presidente da Comisión de Festas. Facer posible isto aquí en Rianxo, como é? Home, a festa vive ao pueblo que toda a semana non traballa nadie e vivese desde a mañan á noite. Que estamos na calle todo o día na calle. Porque o pueblo de Rianxo justen a festa se esta máis que a ningún. Como se fai para ter 7 días de troulas sen parar e que a xente aguante? Iso está a xente preparada, como a non ir traballar, só nos preocupamos da festa. Para poder facer boa festa, esa xente ten que pedir vacacións para a Semana Grande de Rianxo, porque esta é a Semana Grande de Rianxo. Existe algo máis grande que as festas da Guadalupe? A lo menos aquí en Rianxo. Como? Existe algo máis grande que as festas da Guadalupe? A lo menos en Rianxo. Home, aquí é un espectáculo. Para mí o máis bonito que hai na festa da Guadalupe é a Beixada da Virgen. Ten todo día moi bo, pero a Beixada da Virgen, cando baixa polo mar, eso é digno de admirar. Porque a festa fanse en honor da Virgen. Xa para rematar, Xixi, algunha vez imaginou a plaza teigada como está agora, que a xente... Empezamos hai tempo de broma a repartir bengalas e nunca pensei ver o campo como está. Que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques Rianxeira. Festeiros, festeiras, vaya festaza é a da Guadalupe aquí en Rianxo. E se poden, veñan ata aquí, xa sexa a procesión marítima, o feirón mariñeiro ou o canto da Rianxeira, pero se poden, veñan por aquí. E nós, para rematar, comentarlles o de sempre. Se queren que vayamos a gravar a súa festa, invítenos. Non teñen máis que chamar o número que aparece en pantalla, o 986-710-741, ou mandar un correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. O verán xa rematou, pero se vostedes queren, eu e o cámara plantámonos onde faga falta para continuar de festa en festa. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade, pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. ¡Ah! Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follomuers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. ¡Oh! ¡Oh!
Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. ¡Ah! Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.